boa tarde a todas e a todos. A verdade é que non teño claro canto tempo é saudável que vos fale, que ninguén me dixo de maneira precisa cales eran as necesidades logísticas deste acto. O que vou tentar facer nos próximos minutos é proporvos unha discusión relativa ao escenario onde estamos e as alternativas que creo estamos en condicións xa de artellar. Pretender que en 4 ou 5 minutos se pode descrever o escenario onde estamos é equivocarse, mas eu vou propor unha discusión que creo que en 3 ou 4 minutos permite identificar ao menos algún elemento esencial. Sabedes que o Estado español está no que se chama técnicamente a Eurozona desde o ano 2002. Nese momento, na Eurozona, fixéronse valer dous grandes elementos interesantes. O primeiro é que a grande locomotora comunitaria, Alemanha, recibiu unha especie de direito de pernada en virtude do que, en adiante, as súas exportacións foron colocadas con enorme facilidade nos Estados membros na zona de euro, algo que beneficiou sensiblemente até hoxe a economía alemana. O segundo elemento, alguén diría que ingenuamente como contraprestación, foi o feito de que as economías da zona do euro pasaron a beneficiarse de créditos con baixos xuros, algo que permitiu o crecemento sen parar do que nós chamamos a burbulla inmobiliaria. Interésame salientar que detrás destes dous fenómenos o que houbo por riba de todo foi un crecemento espectacular da débeda privada. E debo salientalo porque o discurso público tende a ocultar este elemento. Parece como se o problema principal dunha economía como a española fose a débeda pública de tal maneira que estivésemos obrigados a reducir os orzamentos públicos, cando o problema principal é a débeda que contraíran no seu momento as institucións financeiras, os bancos. A ese problema inicial agregouse ben é certo un segundo a partir do ano 2007. A crise financeira internacional fixo que os recursos recadados polo noso Estado, polas administracións públicas, se reducisen porque o crecemento se rebaixou tamén, que o seu gasto en trocas se incrementase, porque o número de desempregados creceu, e por riba de todo que as nosas autoridades decidisen axudar a esas inmorais institucións financeiras que se entregaran á especulación con sumas inxentes de diñeiro. Mais de 100.000 millóns de euros foron entregues ás institucións financeiras para evitar a súa quebra técnica. O efeito fundamental desta segunda circunstancia que invoco foi un crecemento notável da débeda pública. Alén diso, debo salientar a condición do proceso principal de hoxe en día. Os poderes públicos entregan ás institucións financeiras privadas sumas moi importantes de diñeiro coas que esas institucións desenvolven unha xenuína chantaxe que exixe, que reclama, reduccións sensíveis no gasto público en sanidade, en educación, en desemprego e en pensións. Si teño que extrair rapidamente 3 conclusións do que vos contei, cales serían? A primeira, hai razóns sobradas para recear de que o que temos sexa unha democracia. Somos convocados cada 4 anos para elixir os nosos representantes nas urnas e despois comprobar que as decisións principais fican nas mans de formidáveis corporacións económico-financeiras que operan na rebútica. Segundo dos dados fundamentais, somos a miúdo vítimas de xenuínas ilusións ópticas. Grecia recibe nestes días, ben o sabedes, unha admonición encamiñada a conseguir que non abandone o euro sobre a base do aviso de cales serían as presumíveis consecuencias dramáticas dese abandono. Mais o que están a padecer os gregos é literalmente o mesmo que se anuncia padecerían
se Grecia deixase a zona do euro. Algo parecido, non esquezades, acontece entre nós. Durante os últimos meses, o goberno español avisou da inconveniencia dun programa de resgate da Unión Europea por as súas consecuencias noxentas, mas a realidade presente é literalmente a mesma que se derivaría da aplicación dese programa de resgate. Menciono unha terceira e derradeira conclusión. Non hai ninguén no cárcel. En este caso non é porque os xuíces non estean a facer o seu traballo. A explicación é ben sinxela. É unha das consecuencias previsíveis do desregulamento que o marcou todo ao abeiro da globalización capitalista. Si desaparecen as normas reguladoras, desaparece tamén o fundamento do delito. Ben, se eu teño que vos propor 8 elementos de reflexión que creo explican onde estamos e que podemos facer, cal sería o primeiro? Pouco importa o termo que empreguemos. O que a mí me parece máis axeitado é decrecemento. Mas en calquera caso, o que me importa salientar é o relevo da crise ecolóxica. No norte opulento, deixamos visiblemente atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que o planeta nos oferece. E parece razoável que apostemos por reducir aquelas actividades productivas que explican de maneira moi rexa o crecemento imparável da pegada ecolóxica. Que reduzamos, por dicilo de outra maneira, a actividade da industria automobilística, da industria da aviación, da industria da construcción, como non da industria militar, da industria da publicidade. Interésame salientar, porén, que o proxecto do decrecemento en modo ningún se esgota na demanda da necesidade de reducir os níveis de producción e de consumo no norte opulento. Reclama, antes ben, a introducción de principios e valores moi diferentes dos hoxe imperantes. Cales serían eses principios e valores? A primacía da vida social, frente á lógica da producción, do consumo e da competitividade que se nos impón. O ocio creativo, frente ás formas de ocio sempre vencelladas co diñeiro que se nos ofrecen por todas partes. O reparto do traballo, unha bella demanda sindical que infelizmente foi esmorecendo co paso do tempo. O establecemento dunha renda básica de cidadanía que permita facer frente aos problemas innegáveis que se revelarán ao amparo da aplicación dun programa de decrecemento. A necesaria reducción do tamaño de moitas das infraestructuras productivas, administrativas e de transporte. A recuperación da vida local nun escenario de reaparición de fórmulas de democracia directa e de autoxestión. Ou ben, en o ámbito individual, a solidade e a sinxeleza voluntarias. Cando falo disto, procuro subliñar que desde o meu ponto de vista o proxecto do decrecemento non é un proxecto triste e sombrizo. O seu referente mental non o aportan uns lamas que viven isolados nun mosteiro nunha cimeira do Himalaya, por moi respeitável que poda ser esta opción. Se alguén se pregunta, por exemplo, que é o que os teóricos do decrecemento reivindican en materia de intercambio sexual, reclaman un incremento xeral das relacións sexuais que xustifican sobre a base de que? Sobre a base de recuperar esa vida social que fomos abandonando, absorbidos pola lógica da produción, do consumo e da competitividade. Últimamente lembro que hai, se cadra 3 meses, falando de decrecemento diante da Asamblea do 15M no Escorial, en Madrid, no final da miña palestra, un home de uns 40 anos de idade achegouse e díxome: hai unha cosa de las que contaste que me ha gustado muchísimo. ¿Y qué es? Eso de que tenemos que follar más y mejor. Hombre, yo no lo he dicho exactamente así. No te importará que te dé un consejo, ¿verdad? Dice, no, dime. Dilo al principio de la charla y luego ya cuentas todo ese rollo de la autogestión y de la democracia. Segunda observación que quero facervos. Ser conscientes dos nosos deberes
no que atinxe a natureza non implica en modo ningún esquecer as loitas tradicionais vencelladas coa desigualdade, coa xusticia, co reparto da riqueza. Digo de outra maneira diferente. A economía española en 2007, antes do inicio da crise financeira, era 100. Hoxe en día estamos en 97. Non parece que tiñamos recuado de maneira tan dramática como aponta o discurso oficial. Cal é o noso problema? Desde o meu ponto de vista, o noso problema non é o 100, o 110 ou o 97. É a repartición dos recursos. É a desigualdade dramática na que vivemos. Digo de outra maneira. Detrás do proxecto do decrecemento está a idea de que se cadra podemos viver mellor con menos. Se cadra con 80 redistribuindo os recursos, as cousas irían moito mellor do que van agora mesmo. Intento retratar isto da man dun exemplo preciso. Non sei se nos últimos meses baixou o ton da demanda desa auténtica desfeita contemporánea que é a alta velocidade ferroviaria. Eu contei moitas veces que hai anos, en Andalucía, escoitei nos beizos dun colega unha frase sobre isto que me pareceu singularmente axeitada. Dixo: a alta velocidade ferroviaria é un exemplo de libro de como os integrantes das clases populares celebran con alegría que cos impostos que pagan se construan novas liñas de alta velocidade que van ser utilizadas en exclusiva polos integrantes das clases adiñeiradas da nosa sociedade. Hai 6 ou 7 anos, esta estimulante figura intelectual que é o expresidente do goberno español, José Luis Rodríguez Zapatero, inaugurou un tramo de alta velocidade entre Córdoba e Antequera, en Andalucía. O reclamo publicitario vencellado daquela con esa inauguración era a idea de que o traxecto en tren entre Madrid e Granada, ou entre Granada e Madrid, se reducía de 6 horas a 4 horas e media. Un par de días despois da inauguración apareceu nun xornal de Madrid unha carta dun granadino que confesaba ter realizado o experimento e certificaba que era verdade. Poupara, aforrara, 1 hora e media na súa viaxe a Madrid e outra hora e media no seu regreso a Granada. Agora ben, cada unha desas 3 horas aforradas lle costaba 18 euros máis, un total de 54 euros. E ollo que non podíamos falar daquela, nin podemos facelo agora, dun AVE Madrid-Granada. Segue a ser un tren convencional que discorre, ben é certo, en boa parte da súa traxectoria pola vía de alta velocidade. O granadino en cuestión, que era un decrecentista sen sabelo, confesaba preferir o vello tren, que lle permitía ler 1 hora e media máis por traxecto e que lle permitía tamén, e non nos enganemos, aforrar 54 euros que non precisamente lle sobraban. Bastante máis perto no tempo, no outono de 2010, esta outra estimulante figura intelectual que é o noso paisano, o señor Blanco, entón ministro de Fomento, convocou unha rolda de prensa para promocionar a nova liña de AVE que debía comunica xa Madrid e Valencia. E no decurso desa rolda de prensa botou man dunha estatística, o meu entender, demoledora. Sería demoledora se entre nós houbese xornalistas con un mínimo de sentido crítico. Dixo: a nova liña de AVE que debe comunicar Madrid e Valencia vai permitir que se reduza nun 55% o tráfico aéreo entre esas dúas cidades, nun 25% o tráfico en automóvel e nun 5% o tráfico en autocarro, en autobús. Retraduzo o significado destas 3 cifras. Investimos miles de millóns de euros de recursos públicos para permitir que a metade dos ricos que se movían en avión entre Madrid e Valencia muden para o tren. En cuanto á abraiante maioría dos pobres que se deslocaban en autocarro, van seguir facendo.
Isto que vos conto conduce a formular unha pregunta que pode parecer estúpida, mas que creo que dá no algo. Quen precisa chegar de Madrid a Valencia nunha hora e 35 minutos? Respondo, os executivos das grandes empresas. Estamos a trazar un instrumento de transporte público ferroviario sobre a base dos intereses singularísimos dunha escueta e noxenta minería dos integrantes da nosa sociedade. En cuanto permitimos que as posibilidades de transporte ao alcance da maioría dos nosos concidadáns se reduzan de maneira dramática. Por iso, adoito dicer que o AVE é unha metáfora moi axeitada do que temos entre mans. Terceira observación que quero facervos. O movimento do 15 de maio, en todas partes, con lógica, está tentando dar resposta ás agresións que chegan dos estamentos oficiais. Mas esa vontade de responder sempre trae por detrás un risco evidente, o de que a propia axenda do movimento sexa determinada polos estamentos oficiais. Por iso, cantas veces teño a oportunidade, subliño que desde o meu ponto de vista, en todas as demandas do movimento do 15 de maio e de calquera outra iniciativa contestataria, teñen que estar presentes sempre tres grandes iniciativas, tres grandes impulsos. Cal é o primeiro? O encamiñado a defender os direitos das mulleres, marginalizadas simbólica e materialmente en todos os ámbitos da vida. Sempre vou tomar do mesmo dado estatístico. O 70% dos pobres existentes no planeta son mulleres. É unha porcentaxe ben rechamante. Non estou a falar dun 52% de mulleres pobres frente a un 48% de varóns. Estou a falar da diferencia abismal que separa un 70 dun 30. Segunda iniciativa, a que coloca en lugar central os direitos das xeracións vindeiras e con eles tamén os direitos das demais especies que nos acompañan no planeta Terra. Tanto máis canto que levamos camiño de entregar a esas novas xeracións un planeta literalmente inhabitável. Terceira e derradeira iniciativa, a que corresponde aos direitos dos habitantes dos países do sur. Non vai a ser que reconstruamos os nosos maravillosos estados do benestar a custa de ratificar atávicas relacións de exclusión e de explotación dos habitantes dos países do sur. Se nas nosas iniciativas falta o alento destas tres demandas, sospeito que estaremos recuncando en moitos das nosas eivas do pasado. Cuarta das miñas observacións. Veño de mencionar o estado do benestar. Sei que é un debate singularmente complexo, mas prefiro non refugalo. Temos problemas desde perspectivas emancipatorias cos estados do benestar. Por qué? En primeiro lugar, salientarei o que ao meu entender é evidente. Temos que asumir un discurso crítico en relación cos estados do benestar. Por qué? Son fórmulas propias de sempre do capitalismo. Reclaman a representación externa, a concesión de poderes autónomos a outros. Ratifican unha economía de cuidados que padecen fundamentalmente as mulleres. Teñen unha condición ecolóxica que invita ás dúbidas. E, alén de todo, ningún compromiso mostran cos dereitos deses habitantes dos países do sur que veño de mencionar. A consideración crítica dos estados do benestar, claro, non pode conducir a ningunha renuncia no que atinxe aos efeitos positivos que se derivaron da súa existencia. Eu non podo dicerlle a un veciño, que como vamos crear un sistema de comunas libertarias, debe renunciar á súa pensión e ao ambulatorio da seguranza social. Isto sitúanos diante de contradiccións que debemos asumir. Nun movimento como o do 15 de maio, o debate correspondente creo que fica retratado da man da expresión de que estamos a defender
unha sanidade pública socializada ou unha educación pública socializada. Agradécese a boa intención desta terminoloxía que reflicte como pouco conciencia no que atinxe aos problemas. Mas eu sospeito que da man desa terminoloxía non estamos a resolver de maneira convincente eses problemas. A lógica do Estado, a lógica da representación, resístese frente á demanda da socialización, frente á demanda da autoxestión. Por trás do que veño de contarvos, non hai outra cousa que un rebento da bella discusión entre o público e o privado. En que sentido? Moitas veces contei que hai anos, cando se produciran movilizacións estudiantís contra a LOE, a Lei Orgánica de Educación, cantas veces tiven a oportunidade, defendín o ensino público, universal, gratuito, laico e de cualidade. Mas un día, cando enunciaba esta ladaíña, decateime que cando eu era un estudante novo na universidade, criticábamos agremente o ensino público porque entendíamos que era un procedimento central de reproducción da lógica do capital. E ollo que tiñamos boas razóns para facelo, que foi o que aconteceu no decurso dos 3 últimos decenios, que fomos recuando de tal maneira que decidimos con bo criterio cavar unha trincheira e defender, como non, o ensino público. Sería saudável, porén, que etiquetemos a nosa defensa do ensino público, que procuremos apuntar as perspectivas da socialización e da autoxestión, porque do contrario supoño que ficaremos enganados. Eu traballo nun departamento de ciencia política dunha universidade pública. Se tivese que elaborar un dossier relativo ás actividades alternativas e solidarias do meu departamento, entregaría literalmente un caderno en branco. Isto tamén é, infelizmente, o público. Quinto elemento que quero considerar, que, desde o meu punto de vista, o que non debemos facer, o que están a facer os nosos sindicatos maioritarios. Non sei se esta é unha reflexión crudamente madrileña, mas eu non resisto a vontade de trasladala. Cales son, desde o meu punto de vista, as preguntas que compre facer aos sindicatos? Son 3. A primeira, os que traballamos, como traballamos? As palabras alienación e explotación desapareceran, infelizmente, do discurso dos nosos dirixentes, dos nosos sindicatos maioritarios, cando determinan poderosamente a nosa vida cotidiana dentro e fora dos centros de traballo. Segunda pregunta, para quen traballamos? Esta era unha pregunta que se facían os sindicalistas da CNT e da UGT antes de 1936, cando tiñan a cabeza a vontade de deixar atrás o capitalismo. Parece que os nosos sindicatos maioritarios decidiran que o capitalismo é o único horizonte co que podemos traballar. Terceira e derradeira pregunta, que facemos? Que estamos a producir? Non vai a ser que o que producimos hoxe coloque en situación delicada os direitos desas xeracións vindeiras que mencionei xa un par de veces. Digo isto dunha maneira diferente. A palabra autoxestión, o que invita a desenvolver a palabra autoxestión, fica por completo afastada da práctica cotidiana das formidáveis maquinarias sindicais do momento presente. No mellor dos casos, Comisións Obreiras e a UGT conseguiran artellar unha axencia de viaxes, algo que sospeito dá conta da escasa vontade de transformación real do proxecto correspondente. Sexta das miñas observacións. Cada vez estou máis preocupado pola dimensión xeracional de todas as mensaxes que emitimos. Cando eu falo diante dun público, parece como se o que digo ten o mesmo significado para alguén que naceu en 1930, para alguén que o fixo en 1970 ou para alguén que ten hoxe 15 anos. Todas as evidencias afirman o contrario. Cando eu falo, por exemplo,
de sobriedade e de sinxeleza voluntarias, o significado preciso deses dous termos é diferente segundo as xeracións, os momentos de nacemento. Permitídeme que tire deste fío para facer dúas observacións. Primeira delas, eu dou aulas en primeiro dunha facultade de Dereito. Os meus alumnos teñen sempre 18 anos de idade. Hai tempo, ficaba eu abrallado ao comprobar o eco que na cabeza dos meus alumnos ten a idea de que as sociedades só progresan a través da competición. Cando tiña a oportunidade, facía unha estéril recomendación de leitura. Un libro maravilloso, publicado hai máis de 100 anos, do que é autor un señor chamado Kropotkin. Sabedes que Kropotkin foi un dos principais teóricos do anarquismo do século XIX, mas foi tamén un científico de fama universal. Na súa vida publicou moitísimos artigos na Enciclopedia Británica. O libro do que falo é O apoio mutuo. Nesa obra, Kropotkin demostra que hai numerosos exemplos de sociedades animais que progresan a través da solidariedade e da cooperación. Creo que esta é unha perspectiva moi honrosa para defender nun momento como o presente no que o individualismo feroz, entendo eu, é un indicador manifesto de involución das nosas sociedades. Lembro que na asamblea do meu bairro, en Madrid, hai uns meses, un rapaz novo, que debía ter cultura política moi elemental, cando se estaba a discutir a posibilidade de crear unha comisión de banco de tempo e de troco, el dixo que quería crear unha comisión de apoio mutuo e utilizou expresamente estes termos, que el non desexaba intercambiar nada con ninguén, trocar nada con ninguén, que quería ofertar gratuitamente o seu tempo libre para quen o precisase. Vou por outro exemplo que dá conta dunha dimensión diferente da discusión xeracional. Todos os anos en Madrid recibo unha chamada dun grupo de señoras moi velliñas, crédeme que a idade media é de 80 anos, para que lles dea unha charla. Hai 3 anos preguntaronme de que quería falar e eu respondín que quería falar de decrecemento. O caso é que o día previsto para a miña palestra non tiven tempo de preparala. Preparala significa neste caso pensar un momento ou intuir que che vai a escoitar, reorientar os exemplos, as anedotas. Contei o que adoito contar sobre o decrecemento e fíxeno con bastante medo de que a mensaxe non soase ben, de que exagerarei un pouco, me linchase na saída. Non foi así. Estas persoas, creo eu, entenderan de maneira moi rápida que significa o do decrecemento. Por que? Especulo. Retornaron coas súas cabezas ao decenio de 1950. Unha etapa por moitos conceitos moi dura das súas vidas. O franquismo máis oscurantista e ultramontano. E, porén, a lembranza que tiñan do que antes chamei a sobriedade e a sinxeleza voluntarias era claramente agradável, positiva. Estou a falar para que me entendades dun momento no que un xersei tiña que durar 6 anos, no que era literalmente impensável tirar ao lixo un anaco de pan. Que pretendo extrair como conclusión disto que vos conto? Sospeito que todas e todos levamos dentro da cabeza un espazo razoablemente virxe, que convenientemente estimulado pode provocar sorpresas no que atinxe a nosa conducta pública e privada. Séptimo e penúltimo elemento que quero mencionar. Xa sei que un debate é complexo e que ninguén ten unha razón plena, mas eu cada vez estou máis convencido de que o capitalismo entrou nunha fase de corrosión terminal. O capitalismo é un sistema que históricamente demostrou unha formidável capacidade de adaptación aos retos máis diferentes. A grande pregunta hoxe é a relativa a se o capitalismo non está a perder os mecanismos de freo
que no pasado permitiran que salvase a cara. Si levado dun pulo, saica incontível, encamiñado a acumular espectaculares beneficios nun período de tempo moi breve, non está a acabar a súa tumba, co agravante, claro, de que dentro da tumba podemos estar nós. Digo doutra maneira. O capitalismo foi de sempre un sistema inxusto, explotador, excluinte, mas foi ao mesmo tempo un sistema razoablemente eficiente. A maioría dos empresarios obtiñan os beneficios que esperaban alcanzar. Hoxe nin sequera isto é evidente. Xa sei que se abusou un pouco da metáfora, mas sabedes que nos Estados Unidos, ao abeiro da crise de 1929, foi relativamente frecuente que os empresarios que tomaban coñecemento de que as súas firmas se viñan abaixo optaran por suicidarse. É unha figura por completo descoñecida entre nós. Non me malinterpretedes, non digo que sexa unha maneira airosa de enfrentar a crise. Estes neoliberais, que durante 30 anos repetiran incansáveis que compría evitar calquera intervención dos poderes públicos na economía, cando as cousas viñeran mal dadas, cando viran como as súas empresas entraran en crise, decidiran reclamar, como non, as axudas públicas. A propia ignorancia con que o capitalismo responde á crise ecolóxica, sospeito eu que é un indicador sólido de corrosión terminal. Oitava e derradeira das miñas observacións. Nos circuitos nos que me movo, hai, no cabo, dúas percepcións diferentes sobre o que compre facer. A primeira é extremamente pesimista e ao mesmo tempo cruamente realista. Di, só nos queda agardar a que chegue o momento do colapso, porque será a única maneira de que a maioría dos nosos concidadáns tomen nota dos seus deberes. Cualifiquei de realista esta posición. Agora agregarei que é descorazonadora. Non nos enganemos. O colapso traducirase nunha multiplicación espectacular dos problemas, en unha reducción paralela da nosa capacidade de enfrentalos. A segunda das posicións é a miña. Aponta a necesidade inexorável de saír canto antes do capitalismo. Este é un debate que, de novo, está claramente presente no movemento do 15 de maio. Ás veces sinto a tentación de afirmar que dentro dese movemento hai en realidade dúas posicións diferentes. A primeira considera que a tarefa principal do 15M consiste en artellar propostas que se espera sexan escoitadas polos nosos gobernantes. A segunda das posicións, que é a miña, pronúnciase por abrir espazos de autonomía nos que procedamos a aplicar regras de xogo diferentes, sin agardar nada, absolutamente nada, dos nosos gobernantes. Que son eses espazos de autonomía? Fiare unha banca social e autoxestionaria que xorde na base da sociedade con principios diametralmente diferentes dos do lucro e o enriquecemento privado que marcan indelebelmente a condición dos nosos bancos comerciais. As cooperativas integrais que comezan a agromar nos lugares máis diferentes. As ecoaldeas que están a desenvolverse en tantos lugares. O horizonte que sería saudável que cobrase corpo de que moitas desas empresas que se pechan ficasen autoxestionadas nas mans dos seus traballadores. A perspectiva, en fin, por mencionar outro exemplo neste recinto no que estamos, de que os estudantes procuran concursar para rexentar os bares das facultades en réxime de novo autoxestionario, evitando que fiquen nas mans de truculentas empresas comerciais que aplican normas laborais noxentes. Eu teño boa relación e moitas discusións cos economistas socialdemócratas de bandeira que desembocaran no movemento do 15 de maio nos últimos meses.
e que defenden, por exemplo, de maneira razoável e lexítima a xestación dunha banca pública. Cal é a pregunta que lles fago sempre? E canto tempo pensades que tardaremos en dispor dunha banca pública? 30, 40 anos? Canto tempo demorará Izquierda Unida en conseguir 143 deputados no Parlamento? Podemos permitirnos asumir ese camiño, esa xogada, cando temos ao alcance da man a posibilidade de comezar a mudar as cousas desde a base da nosa sociedade. Termino. Debemos prestar atención, como non, ao que acontece en dous países da Europa mediterránea. O primeiro chamase, naturalmente, Grecia. É lamentável a nosa falta de solidaridade con Grecia. Parece como se nós só sentísemos o pulo da solidaridade dentro das fronteiras do Estado-nación ou dentro do que nos é máis próximo. O que está a acontecer en Grecia é o que imos sofrer nós dentro de ben pouco. Outro país, por razóns diferentes, o que compre en prestar atención é Italia. Neste caso, creo que a razón de fondo é que os italianos, con moito sentido do humor, xa tiveron a oportunidade de coñecer moitas das cousas que nós estamos a descubrir. Hai uns meses, en setembro, estiven en Turín, en Italia, para participar nun debate relativo ao movimento do 15 de maio. E lembro dúas cousas desa viaxe. A primeira asumiu a forma dunha conversación entre un colega francés e un colega italiano. Parece unha brincadeira, non ser así. O colega francés dixo: eu, vos, os italianos, non vos comprendo. Aos varóns italianos que presumides da vosa condición de don Xoáns, de seductores, e que, porén, admirades, ou ao menos votades, a un personaxe tan noxento como Berlusconi, que paga prostitutas para as súas festas nocturnas. O italiano non negou o maior. Asumiu de bo grau que unha maioría dos italianos votara a Berlusconi, mas explicou que non era pola razón que invocaba o colega francés. Dixo: admiramos a Berlusconi porque paga as prostitutas con diñeiro público. Que é un matiz non precisamente menor na descripción do proceso mental de fondo. A segunda das miñas lembranzas foi referencia a uns cartaces que estaban pendurados nas rúas do centro de Turín. Eran publicidade dunha revista humorística. O titular principal decía: o Estado e a mafia sepáranse. E a continuación recollíanse unhas palabras dun dirixente mafioso que afirmaba: estaban arruinando a nosa reputación. Creo que nada retrata mellor o escenario no que estamos. Obrigado por terme escoitado.